Con esta careta presentaronse os seus representantes de Comisión sobre Irás para representar o que, segundo eles, está a facer o goberno provincial cos traballadores da Deputación. O sindicato asegura que a institución provincial está a levar a cabo unha administración paralela que segue as directrices de Abel Caballero. Aquí o que se pretende é o pensamento único, que o único que pensa é o señor Caballero e, polo tanto, o que se pretende que todos os demais estén máis ou menos en esa línea. O que se está a facer é amortizar plazas de jefatura de servicio para, no seu lugar, contratar a cargos directivos que fagan exactamente o que se quere políticamente, que a diferencia é fundamental. O secretario comarcal de Comisión Obreiras asegura que a Deputación está a crear postos de traballo innecesarios que, segundo él, responden a intereses partidistas. Antes, lo que era presidencia o gabinete de presidencia estaba formado por personal funcionario, unha parte, por asesores, por personal político, nunha palabra. En estes momentos solo son personas de confianza. É unha especie de búnker ao que non se pode chegar. Por se fora pouco, en de Comisión Obreiras aseguran tamén que a Deputación está poñendo todo tipo de trabas para que os traballadores non progresen nos seus postos de traballo a través da carreira profesional. A Deputación de Pontevedra o que fai é abrir esa provisión a outras administracións, a administración local, a central e a autonómica, impedíndolle os traballadores da Diputación participar en esos procesos, porque estos fan a través da libre designación, o sea, recollen para traballar na Diputación, contratan a dedo. José Luis Pedrosa aproveitou tamén esta rolda de prensa para responder ás acusacións realizadas polo deputado Carlos López Font o pasado venres. Comprendemos que lleve 5 años enfadado, porque ya no puede hacer lo que le venía en gana por la puerta de atrás. Pero que Piñeiro sepa que no nos obligue a sacar listados con nombres y apellidos que demuestran lo que hacía. Que no nos obligue. Ante as manifestacións verquidas o venres pasado por Carlos Al Capone, queremos, en primeiro lugar, manifestar total apoio e solidariedade co secretario xeral de Comisión Obreiras, e non vamos aceptar que estas infamias queden sin resposta porque o compañeiro Pepe Piñeiro é unha persona cunha traxectoria intachable na Deputación de Pontevedra, pero aparte desa traxectoria intachable é unha persona represaliada pola súa actividade sindical.